Co cambio de nome a Barbanza Arousa, a Mancomunidade pretende recuperar a súa esencia, xa que é este termo que verdadeiramente identifica esta comarca. Creo que co novo nome non só recuperamos a esencia do que somos, unha península que é Barbanza, que ten unha cara que dá hacia a ría. E creo que como destino temos que aproveitar eso, porque creo que incuestionable o feito de que nós podemos ofrecer un destino completamente diferenciado a outra parte da ría. Non vou a decir que ofrezca máis ou menos, pero sí que é un destino completo e diferente que merece a pena conocer. Ademais, a Mancomunidade aproveitou o cambio de denominación para dar a coñecer precisamente o plan de estrategia turística do destino Barbanza Arousa. Segundo explicou a nova xerente da entidade, Fátima Cachafeiro, a proposta responde a dúas premisas fundamentais. Unha delas é a necesidade de ter que potenciar a estrategia a consecuencia da COVID-19 para ser máis competitivos, e a outra as persoas, polo que se creará tamén unha mesa participativa na que se integrará o propio sector. Os destinos fórmanse por recursos, servicios e demais, pero tamén polas persoas. Cada unha das persoas que viven aquí e cada unha das persoas que traballan e que ten os seus negocios en Barbanza Arousa son fundamentais e son pezas fundamentais para o destino, para sair adiante no destino. Nos parece interesantísimo, por suposto, a creación da comisión, donde a xente que está amueblando o noso destino, o noso xeodestino, participe activamente, faga chegar os problemas, que é verdad que hai moitos problemas e con esta nova situación pois aínda se agrandaron, pero decir que xuntos podemos facer moitas cousas e temos que vender o noso destino como interesante e sobre todo tamén seguro. A nova estrategia turística estará baseada en varias accións a realizar de cara á promoción dos recursos arqueolóxicos, a oferta náutica e a vinculación desta zona co Camiño de Santiago. O que son os recursos arqueolóxicos xunto co Camiño de Santiago, xunto con todo o patrimonio marítimo, son tres patas moi importantes de recurso e de produto, e moi diferenciadores ademais. Na oferta cultural para os próximos meses figuran propostas como a do autocine, que comeza esta fin de semana, ou a das paisaxes sonoras, con actuacións musicais en lugares emblemáticos da comarca. Tamén volverá a organizarse a Ruta Máis que Tapas.